pareceu moi interesante, para min interesantísimo, precisamente por esa razón un pouco difícil de presentar, quero dicir. Poñeríame a falar, estaría eu falándovos da importancia desta sesión e consumiría a sesión completa. Así que voume controlar. Ben, decíamos que a alfabetización informacional é un dos ámbitos da actuación da biblioteca escolar, que compre un tratamento transversal a través das distintas áreas do currículo. Escoitadesme? Sí, ben. Pero tamén é preciso un tratamento intensivo que dote ao alumnado dos recursos necesarios, estou lendo, para enfrontar a complexidade dunha competencia fundamental que ademais engloba moitas outras competencias. De aí a necesidade de aproveitar as materias de libre configuración. E agora xa falo eu. Ben, un exemplo do tema das materias de libre configuración, e supoño que os que estades aquí, porque xa o sabedes e vos interesa, esta asignatura que a asesoría de bibliotecas escolares moeu e remoeu hasta darlle forma. Eu poño aquí que partiu da asesoría de bibliotecas escolares, pero a demanda do profesorado, porque vos sabedes que ata de agora esta temática se traballaba de certa maneira, ainda que non estuvera así configurada como tal no proxecto de primeiro de ESO, pero desaparecer o proxecto de ESO, de primeiro de ESO, moita xente empezou a notar esa falta. Entón, digamos que xenerou unha certa demanda por parte do profesorado e a asesoría, como elas non están aquí, podo dicilo eu, loitou, pelexou por sacala adiante. De feito, teño apuntado en algún sitio, quero dicilo, porque foi unha das asignaturas máis solicitadas en secundaria e tamén en primaria. Pois non o teño apuntado aquí, en algún sitio apuntei, non o teño aquí, pero si hai de decir que hai máis de 3.000 alumnos en Galicia que están cursando esta asignatura, cifras oficiais. Pero hai moitos outros que, porque chegaron tarde, por algún problema burocrático, porque se escollera outra asignatura, por calquera cousa, están traballando isto mesmo, pero como reforzo. Por lo tanto, son moitos máis os rapaces. Ben, poderíase pensar que, bueno, que pode ser máis de 80 centros, ves? Teño aquí apuntado, máis de 80 centros. Poderíase pensar que, bueno, pois que é unha cousa de moda. Pero viñamos agora falando unhas compañeras e máis eu de que en realidade non é eso, é unha necesidade imperiosa. Unha necesidade imperiosa porque o noso alumnado precisa destas estrategias para enfrontarse coa tarefa de aprender a aprender. Aprender a aprender en primaria, en secundaria e ao longo da vida. E, polo tanto, decía unha compañeira que debería ser non unha optativa, non unha asignatura de libre configuración, sino unha obrigatoria. E que, ademais, hai outra cousa que quero dicir, que tamén é cousa miña, pero que creo que compartimos todos. Igual que o traballo de bibliotecas escolares é un traballo que facemos nós, pero que redunda en beneficio de todos os compañeiros de todo o centro, esta asignatura tamén redunda en beneficio de todas as áreas do currículo, porque o que están aprendendo é aplicable a todas as áreas do currículo. Ben, xa, agora paso a presentarvos as compañeras. Vamos a ver, presento-vos a Ana Seco, do IES Sofía Casanova de Ferrol, de secundaria, e despois quero vos presentar a Isabel e a Olga, Isabel Vázquez Rosales, do CEIP de Quintela, de Moaña, e a Olga Rodríguez, do CEIP Milladoiro, de Malpica. Elas, bueno, hai outros centros de primaria que de alguna maneira tamén reelaboraron esta asignatura que foi creada para secundaria para aplicala en primaria. Elas, en base á asignatura que se propuxera para a secundaria, reelaboraron unha de primaria e a puxeron a disposición de todos os centros. Aínda que hai outros centros, o digo porque algún dirá, pois no meu centro se está facendo, pois o centro que eu coñezo tamén se fai. É certo, outros centros tamén basándose nesto relevaron e están traballando. Elas non só o fixeron, sino que
o puxeron a disposición de todos nós para que calquera centro de primaria que queira traballar esta asignatura o poida facer. Non lles quero quitar máis tempo porque temos pouco, xa lles dixen 20 minutos cada unha. O que sí lles dixen a elas, e vos quero dicir a vos, que sería interesante que reserváramos 15 minutos, polo menos, para poder debater, presentar opinións, facer preguntas, darlle un pouco de vida a este debate que é o interesante. Por favor, quen de vos empezar? Que lle teño que pasar o micrófono. Olga, perfecto, que teño máis a man. Bueno, tamén me gusta presentar a xente que coñezo así abondo, porque non me costa, non teño que estar pendiente de buscar os datos. Hola, boa tarde. Bueno, antes que nada, eu creo que esta semana pasou algo moi importante, especialmente importante, e non me apetece pasalo por alto. Este recoñecemento europeo do que falou o conselleiro, que a inclusión do proxecto de bibliotecas escolares de Galicia, do Plan B, dentro das boas prácticas europeas de verdad, vale? Que un... No, claro, aparte está en inglés, eu tuve que buscar traductor, que eu son de francés, pero pareceume algo de tal dimensión que a min, que o leín ás 10 da noite, emocionoume, pero eu creo que todos, o sea, os 575 tripulantes que hoxe ten este barco, temos a nosa parte alícuota de orgullo nese traballo. É verdad que se debe... E de participación. Tripulantes, dixen, vale, bueno, os que somos de cultura mariñeira sabemos o que é un tripulante. É dicir, todos os tripulantes colaboran e son igual de importantes o seu traballo. É verdad que aquí hubo unha capitanía moi boa desde o principio, que eu creo que foi a que sentou as bases deste proxecto, pero eu creo que esta noticia necesita difusión, moita difusión, porque eses números dos que hoxe nos falaba Mónica Baró son os números de España. Ora ben, os nosos, os de Galicia, as nosas cifras de competencia lingüística superan a media. Eu fixen esa gráfica no seu momento e publiqueina, pero claro, eu non soy nadie, vale? Pero ahora chegan el INET y dice, esto que se está haciendo allí en la aldea Gala, detrás del culo, a mano derecha, etcétera, etcétera, eso é especialmente relevante, eso é especialmente importante. Hai un proxecto importante e ben baseado onde as persoas son circunstanciais, pero o proxecto permanece. Quero dicir, todos temos que estar moi orgullosos e, ademais, eu creo que isto hai que transmitirlle aos nosos claustros, de que eso que se está facendo non é unha ocurrencia, como decía hoxe Mónica, vale? Eso é un proxecto ben pensado, ben asentado, ben dirixido. Nós estamos de paso, somos finitos, pero o proxecto permanece, está aí e danos presencia, eu diría que mundial, porque en Sudamérica tamén nos queren mucho. Sí, as cousas como son. Vale, entonces, eu son moi crítica co meu traballo, crítica coa xente que me rodea, pero cando algo sucede, e sucede ben e nos dá prestixio, eu creo que hai que estar orgullosos, e transmitir este orgullo e, ademais, sentirnos moi orgullosos. Hai algo que facemos ben, pero que podemos facer mellor, vale? Quero solamente, xa sei que non está aquí, pero agradecer a Rosa Piquín a difusión que está dando a esta boa nova. Claro, é que o que é impresionante é que eu me entere por Rosa Piquín. A ver, claro, Rosa Piquín é unha hooligan que tenemos aí en Asturias, vale? Pero, bueno, eu creo que é necesario darlle visibilidade, porque das noticias malas todo o mundo lle dá visibilidade, incluso cando non temos parte nelas, vale? Bueno, pois nesta non temos parte, somos a parte. Vale? Así que tendes un hashtag plan B16, xa podedes. Sí. Ben, bueno, eu quería comenzar o noso discurso, bueno, partindo dos que estuvechedes na conferencia de Mónica Baró, ese é o preámbulo, vale? O preámbulo é por que isto é necesario. Personalmente eu teño que decir que eu, bueno, sempre vin isto así.
No meu centro sempre tuvemos, sempre, a ver, bueno, sempre non, pero desde o ano 94, tiñamos unha programación para este tipo de habilidades, o sea, o tratamento da información realmente requiere educar unhas habilidades e eu coincido con este punto de vista de, bueno, hai que empezar, e ademais hai que empezar canto antes, vale? E se empezamos en primaria, se xa enseñamos a facer as cousas ben en primaria, por que esperar a secundaria? Non é necesario, vamos a enseñar a buscar e a tratar, é algo que hai que educar, que non se transmite nun momento, que esta maneira de traballar a información é unha práctica. Ben, eu últimamente encontrome con frecuencia nas ponencias coa pregunta, bueno, claro, pero e isto das competencias básicas, se a LOMCE vai abaixo, isto vai a permanecer? Vale, entonces é necesario contextualizar, e contextualizar ideolóxicamente. Vale, as competencias básicas son un concepto que emana directamente da tradición educativa europea e das exixencias que Europa fixo aos países que se foron incorporando ao discurso europeo. Vale? Entonces, foi desde xa na tradición europea, desde comenzos do século XX e antes xa os pensadores, pero na práctica, Freinet, Kilpatrick, toda esta xente que coñecedes, esta xente foi asentando unha determinada maneira de educación en Europa, tamén en España. Tamén en España, Giner de los Ríos, a Institución Libre de Enseñanza, configuraron unha determinada maneira de enseñar que iba nesta onda, na onda da que nos estamos traballando agora. Que sucede? Sucedeu que en España hubo, que todos conecemos, bueno, a longa noite de pedra, e esa tradición de como seguiu evolucionando a educación en Europa, en España cortouse, vale? E cortouse, bueno, hubo unha involución importante no ano 36 e foi unha involución que durou hasta a seguinte lei de educación que foi no ano 86. Vale? Durante todos eses anos, Europa seguiu recorrendo o seu camiño en esta onda, na onda de Freinet, na onda do ensino por proxectos, na onda da educación documental, do que hoxe chamamos alfabetización informacional, pero en España non. Entón, foi como se no 86 tuveramos que poñernos ao día. Vale? Dunha maneira apresurada, por que? Porque Europa facía esa exixencia, non? Sigue a facendo. Entonces, hoxe, a ver, a LOMCE pode ir abaixo, probablemente, bueno, probablemente, a mellor estou falando dos meus desexos, pero o que pode, claro, pero a min o que me molesta da LOMCE, o que sinto profundamente como unha incomodidade, son as partes profundamente antidemocráticas, o que ten da cercenación da igualdade de oportunidades, etcétera, etcétera. E a parte de avaliación, claro, e esta maneira esquizofrénica de decirme que traballe por proxectos e logo avalíe por áreas, e ademais con números, non? Bueno, esta parte sí que pode desaparecer. O que non vai a desaparecer porque é unha exixencia, unha imposición europea é o traballo por competencias e esta maneira de traballar. Por que? Pois porque para nós podemos decir que é novo. Eu ruborízome cada vez que se dice que é algo novo, porque estades vendo esa diapositiva, vale? Dícese que é algo novo, pero non é novo, solamente é novo aquí, e para algunos, vale? O sea, ni siquiera, claro, é dicir, que non é nada novo en absoluto. Pode ser novo aquí. Que pasa? Que temos que coller ese tren? Bueno, algúns collímolo desde o primeiro día, vamos cómodos en el e tal, e o que vamos é dando man a xente para que siga subindo, vale? Pero ese é o tren de todos, vale? E sobre todo pode non ser o noso, porque, bueno, ya estamos un pouco presbíticos e con algún achaque, pero o que sí é o tren dos nosos alumnos. Isto sí que é, vale? Entonces, non xa vos digo, eu desde desto que falaba Mónica Baró, desta unha especie de programa de habilidades documentales que fixeran ela e a profesora Mañá, pois eu creo que foi no ano 92 ou 93, bueno, nos fixéramos unha adaptación e no meu centro estuvo sempre, precisamente por isto, polo que falábamos hoxe, porque como non podemos confiar en que todo o profesorado se sinta habilidoso para incorporar, para implementar isto dentro das súas, pois nos chegamos a un acordo dentro do noso centro, xemos, bueno, pois collemos unha hora daqui, unha hora da lá, tal, bueno, sabíamos exactamente que horas, vale, non vou entrar en pormenores, e os nosos alumnos recibían esta formación, de maneira que cando se iban aos institutos ou a donde fora, eles levaban este bagaje, sabían buscar a información, sabían tratala, sabían facer un traballo, sabían citar unha fonte. Isto sempre foi un motivo de orgullo, sobre todo para eles.
A min era cansado, como é cansado todo, porque cada 2 años ven a repetir lo mismo. Claro, pero cada 2 anos saleche das mans unha promoción que sabe facer ese tratamento, para que non ten ningún tipo de oscuridade citar unha fonte e ademais síntese obligada a citar as fontes. Bueno, agora, vale, cambia a lei, chámase de outra maneira, cambian os modelos onde temos que poñer as programacións, chámanse de outra maneira, bueno, non pasa nada, cambian as formas, estamos afeitos a que cambien as formas, vale? Entonces, collimos, Isabel e eu tiñámolo claro, porque, bueno, eu estou falando no meu nome, pero falo tamén no nome dela, traballamos exactamente na mesma línea, xemos, vale, pois collemos esta programación que temos e adaptámola a toda esta terminoloxía, a toda esta forma, le damos, bueno, la forma que sea, pero los mimbres son los mismos, vale? Por qué? Porque que é igual, a que enseñamos? Enseñamos a buscar a información, enseñamos a tratar a información, e enseñamos a comunicar a información e ademais a facelo de un modo ético e dá igual, e agora metémolo neste molde ou naquelo no que faga falta, non? Entonces, bueno, unha vez elaborada a programación, por suposto pasámola polas mans de Cristina Novoa, que, bueno, ten un punto de vista moito máis complexo e completo, máis xeral que o noso, dixemos, bueno, queremos que pase isto, porque nós sempre traballamos igual. A mí non me satisface facer algo para o consumo no meu centro, porque o meu centro é limitado, ou para o consumo no centro de Isabel, non. Unha vez que nós creemos de verdad no traballo colaborativo, entonces, unha vez que facemos un traballo, o que facemos é poñelo a disposición da xente. Para que? Pois para que se experimente, se contraste, se critique como se merece, se amplíe e se enriquezca. E ojalá o ano que ven teñamos unha programación a que vos ofrecimos pois moito máis completa, moito mellor ou moito máis perfeccionada. Nós mesmas xa estamos perfeccionando, vale, porque estamos poñendo na práctica e agora, bueno, está a vosa disposición para que? Pois para que todos os nosos rapaces ese traballo xa non o tedes que facer. Faredes outros, esperamos que nos lleguen de vuelta, vale? Pero ese xa está feito. Bueno, eu, escoitademe, eu quería dicir que é unha cousa que digo sempre, pero me encanta dicilo. Olga é gaditana. Oce. Eso es moi difícil, non? A verdad, Bueno, a ver se me escoitades a min, que suelo ter un tono de voz máis baixo que o de Olga. Sí, en eso estamos. Bueno, nos vimos a oportunidade, cando saiu esta hora de libre configuración, de encaixar aí unha asignatura que nos permitira traballar de maneira sistemática a alfabetización informacional. A primeira discusión que tuvemos Olga e máis eu, que foi, creo que a única, foi sobre o tema do nome, como chamarlle. Despois de diversos debates, acordamos chamarlle, aprender a investigar, porque nos parecía que para os nenos iba a ter moito atractivo para os rapaces. Sabedes que en primaria esta hora está en cuarto e en sexto. E para nós nos parece unha idade, cuarto curso, que son nenos de 9 anos, que van a cumplir os 10 durante o curso, que teñen xa adquiridas, porque nos nosos centros se traballan proxectos, teñen... Me avisaches? Me avisou Olga. Bueno, pois teñen adquiridos, agora estou ben, certos procesos de traballar por proxectos, pero o cuarto curso é unha idade onde empezan, digamos, a interiorizalos, que é interesante que os interioricen ben e que se automaticen, porque hasta entonces están dirixidos un pouco polo profesorado. Para traballar de maneira sistemática esta competencia, que é unha competencia que abarca todas as competencias, e se non abarca algunha, temos que facela abarcar, porque é a maneira de traballar. Nós non o entendemos que temos que traballarlo dunha maneira contextualizada, significativa, dentro dun contexto que vai a servir para algo. Eso non é obstáculo para que fagamos actividades preparatorias, pois ao mellor unha entrada na biblioteca para poder ver como está situado e repasar de novo todo,
estudiar un pouco ben a CDU, traballar con algunhas ferramentas digitais sinxelas. Estamos falando, vou a falar sobre cuarto, porque sexto sempre é un pouco máis, pero cuarto é o curso no que nos vemos máis dificultades e onde ao mellor hai que rectificar certas cousas que propusemos ao principio. É unha idade moi interesante para traballar. Entonces, o primeiro que facemos son actividades preparatorias, como vos comentaba antes, pero unha vez que teño un conocimento mínimo da distribución da colección, de como chegar ás fontes, etc., traballamos con proxectos. Eses proxectos se van a desenvolver na hora de aprender a investigar, pero tamén se van a desenvolver nas outras disciplinas, porque é a maneira de integrar todas as competencias e porque, ademais, a hora de aprender a investigar é unha hora a semana e os proxectos necesitan vivir e vivilos de máis cerca. Vedes aí na ilustración que pusemos, a vosa man dereita, tedes os bloques de aprender a investigar, que son os mismos de secundaria. E a esquerda tedes as fases estándar dun proxecto, que é o que manexamos todos cando traballamos un proxecto. O que vou a facer eu é ir secuenciando as fases dun proxecto e vou a ir comentando como entran todos os bloques que se traballan en aprender a investigar. A primeira fase dun proxecto é a motivación. Nos podemos motivar aos rapaces pois con unha visita a algún sitio, ou traer algunha persona á clase, ou con un libro de texto ou unha carta que reciban. As motivacións son variadas según o tipo de proxecto que sea. E unha vez que aparece ese pretexto para traballar o proxecto, vamos a facer un diálogo. Vamos a sentarnos e vamos a comentar que sabemos deso, como podemos investigar, como nos vamos a organizar, tanto a nivel grupal como nos vamos a organizar para buscar esa información. Vedes, no bloque da dereita estamos traballando o bloque 3, organizarse para investigar, é iso. Chega a segunda fase, vamos a buscar información. A información a podemos buscar de tres maneiras, ou na biblioteca escolar, ou na rede, desde a biblioteca escolar ou desde un aula TIC, ou desde a aula, eso xa é bastante indiferente, ou nas fontes orais da nosa contorna, ou alguén que veña e lles vai a informar sobre ese tema. Estamos traballando a biblioteca como punto de acceso a información e estamos localizando e seleccionando as fontes informativas. En este proceso é onde máis dificultades atopamos cos pequenos de cuarto, porque, a pesar de que teñan interiorizada o que é a CDU e a distribución na biblioteca, é moi difícil cando chegan á biblioteca que sean capaces de sentarse primeiro, antes de empezar a buscar, e que non se dirixan inmediatamente ás estanterías a buscar. Primeiro teñen que sentarse, porque a información do proxecto non só vai estar onde dice o seu tema. Se o proxecto de animais non só vai estar na estantería de animais, ao mellor hai enciclopedias temáticas. Entonces, teñen que sentarse e decidir con calma onde van a buscar. Unha vez que empezan a buscar, outra das cousas das dificultades que vemos e que vamos reconducindo é que en canto atopan o primeiro libro de tema, xa lles chega. Non, señor, hai que recorrerse toda a biblioteca e acumular toda a información, porque logo hai que comparala, hai que ver que información trae e se é a mesma, hai que documentarse ben. O terceiro problema que topamos é que unha vez que teñen o libro, veñen de as edades máis pequenas, cando son pequenos buscan de calquer maneira, e que sean capaces de ter a tranquilidade de abrir o libro e empezar por o índice é un traballo continuo, polo índice, non busques así, lee o índice, localiza, nos traballamos con posits de colores, entonces unha vez que localizan, marcan os posits e en ese momento acabou esa fase. Aí non vamos a buscar máis información, aí vamos a recoller todos os documentos que temos e nos vamos a ir á aula. E agora van a entrar outras materias ou asignaturas na historia do proxecto, porque agora vamos a facer esa busca de información o mellor na hora de ler, porque estamos lendo, estamos facendo lectura comprensiva, están buscando a información e extraéndoa, iso é a lectura comprensiva. Para facer estas buscas, na biblioteca temos que facer formación de usuarios, xa fixemos previamente, pero hai que estar sempre insistindo.
A estas edades tan tempranas, a información nos blogs é fundamental. Non podemos permitirle que busquen na rede de maneira loca. Entonces, nós temos que facer unha preselección, o profesorado ten que facer unha preselección das páxinas que nos interesan para que eles traballen, e esa preselección vamos a poñer no blog de ciclo, ou de biblioteca, ou de aula, ou vamos a facer unha páxina estática onde estén todos os enlaces. Iso non significa que eles non teñan que abrir esa páxina e buscar a información dentro desa páxina, pero nós ya seleccionamos previamente. Para os nenos que están, nenos e nenas de sexto, xa hai un paso máis, que é o paso de que hai que empezar a soltalos, que teñen que facer a busca autónoma. Aí vedes, non sei se vedes un icono, é un traballo que fixo Olga con Charo San Gabriel, moi completo de como buscar información na rede, e que está dirixido a nenos e nenas de sexto e de secundaria. En todo caso, sempre utilizamos esos 5 elementos que vedes aí para cando empezan a soltarse, que son que os autores estén en lugar visible. Si a páxina onde entran non se sabe de quen é, non podemos fiarnos dela. Que se ve a finalidade clara desa páxina, que non sea un pupurri, que sepamos para que os vínculos sean activos e fiables, que este actualizada. Se nos estamos buscando as cidades máis habitadas do mundo e a páxina de 2009, xa non nos vale, porque eso xa cambiou, e se hai publicidade ou non. En todo caso, recomendo vos que cliquedes despois no enlace á páxina de Olga e de Charo, que é unha información completísima. Que tamén está na páxina de Olga, que tamén está na asesoría. Está no Pinterest do Departamento de Bibliotecas Escolares do CAFI. É unha ferramenta indispensable. Bueno, vedes aí que traballamos a biblioteca como punto de acceso á información e a localización e selección de fontes informativas. Neste momento empeza a fase de seleccionar a información, hai que pautalos moito con eles, hai que ler todos xuntos, valorar a información, organizala, anotar as fontes. Vai haber documentos textuais que utilicemos e outros que non. Ese é o momento de anotar as fontes, non empezar a recoller a información e guardar os libros, porque despois vamos a ter que referencialas. E aí é cando hai que facer o guión definitivo do proxecto. Ás veces os proxectos, eu sempre digo que teñen vida propia, porque empezas con unha idea, pero cambias porque a información te permite ampliálo ou derivalo en outro sentido. E aquí estamos procurando e tratando a información. É importante que teñan moitos documentos para contrastar a información, como vos decía antes, ese é o motivo de que non queiramos que traballen con un libro solo ou con dous, ou con unha fonte sola ou con dúas, porque ademais no proceso de contrastar información van a descubrir que hai contradicións, e descubrir que hai contradicións e que non todo o que está escrito é claro, é moi interesante. Teñen que saber, temos que desenvolver en eles a capacidade crítica, teñen que saber comparar, contrastar, ver onde pode estar a verdade. E aí estamos, como vos decía antes, procurando e tratando a información. E logo chega a fase de transformala en coñecemento. Nos fixemos un proxecto e o fixemos para algo. Que vamos a facer con el? Vamos a facer unha produción textual, un libro, un texto. Vamos a facer unha presentación digital que vamos a expoñer aos compañeiros. Vamos a facer unha exposición plástica con moitos cartéis informativa. Según o que vayamos a facer, ese é o momento en que, como somos profes, temos que enseñarlle como se fai. Se vamos a facer un texto, temos que enseñarlle como leva a portada, como vai numerado e paxinado, como ten que ir o índice, onde van as fontes, porque ese é o noso traballo, eso temos que facelo con eles e temos que ir con eles todo o tempo. Estamos tratando información e estamos xerando contidos. En esta fase é moi interesante recordarlle que os contidos que seran os vamos a compartir, porque se vai a ser unha presentación que subamos aos blogs, o vamos a compartir na rede. Se vai a ser un traballo que van a presentar os compañeros, o van a compartir cos outros compañeros. Se vai a quedar na biblioteca, vai a quedar na biblioteca. Estamos xerando contidos e eses contidos que xeramos teñen que ser claros, reais e verídicos. Non podemos xerar contidos mal documentados ou desinformados. Por iso é tan importante a contrastación de fontes.
Estamos compartindo información, como vos comentaba antes, xeración de contidos e comunicación, e aí entran moitas competencias. A única competencia que suele quedar atrás é a competencia matemática, pero en todos os proxectos sempre hai algo que medir, que comparar, un plano que consultar, e se non o hai, temos que buscalo. A competencia matemática ten que estar sempre presente e, ademais, é moi interesante incluíla nos proxectos porque é a maneira de que vexan que as matemáticas están aí, están na vida. E logo chegamos e temos que avaliar todo o proceso. Hai que avaliar como se implicaron os rapaces no proxecto, hai que avaliar a expresión escrita, se houbo, a expresión plástica, a expresión oral, a participación no grupo, e tamén ten que haber autoavaliación do alumnado, porque nos vamos a poñer unha nota. Como vos comentaba antes, non é suficiente a hora de aprender a investigar para traballar un proxecto, pero sí nos permite esa tranquilidade para demorarnos moito en esos procesos que facían mal, demorarnos moito na CDU, demorarnos moito buscando os libros, en citar as fontes, en correxir ese tipo de cousas. Aí temos a tranquilidade suficiente, porque a veces os mestres pásanos que queremos producir, solo producir un traballo para que quede, para que luzca, pero é que é o proceso, durante o proceso é onde estamos traballando as competencias. Ao final o produto é unha cousa máis, pero o proceso é o que temos que avaliar, e no proceso temos que ir con calma. Esta asignatura nos permite esa tranquilidade. Vou ben de tempo ou me paro aquí? Vale. Bueno, vou a citar un proxecto que fixemos este ano no cole, moi por encima entonces. Cuarto curso, no cole acordamos nos equipos de dinamización e biblioteca que era un curso moi interesante para que foran eles os que se encargaran da celebración da Día da Ciencia en galego. Entonces acordamos traballar ese proxecto aproveitando esta área e a de naturais e moitas outras. O que tedes aí é o currículum de cuarto, é parte do currículum de ciencias naturais. Aí está, nos contidos está facer experiencias, falar sobre elas, amosarllas aos demais, facer reflexións, e entonces a nós eso nos permitiu traballar o Día da Ciencia. Como fixemos? A primeira parte foi buscar información nos libros da biblioteca, de experimentos, na rede previamente seleccionados, buscamos os experimentos, os criterios eran que foran sinxelos e con material fácil de utilizar polos rapaces. Nos distribuímos en equipos e se foron facendo ao largo de bastante tempo os experimentos na clase, porque había que ver se funcionaban e como eran, e se eran chamativos, se iban a gustarlle aos rapaces, etc. Entón, aí foron traballando en naturais. Unha vez feitos e seleccionados, hubo que repartir, porque había que facelos diante de todo o cole, e seleccionaron os rapaces cales iban a ser para os pequenos de infantil e cales iban a facer para os maiores. Aí estamos traballando a competencia social e ciudadana, están mirando como van a facer para os pequenos, como se van a dirixir a eles, fixemos os textos, elaboraron os textos, pero paralelamente fixeron unha investigación sobre María de los Ángeles Alvariño, que era a persona a quen se dedicaba a Día da Ciencia este ano. Fixeron unha presentación digital sobre ela con unha pequena biografía, traballamos outro tipo de texto, entonces a biografía traballamos con unha ferramenta digital que é a presentación de diapositivas. Tuvemos un problema engadido porque buscando fotografías dela non atopamos ninguna fotografía con dereitos de uso abertos, entonces nos buscamos unha triquiñuela que foi proxectar unha fotografía e eles fixeron caricaturas desa fotografía e as escaneamos e son as que utilizamos para a presentación digital, pero bueno, en ese proceso foron aprendendo cousas como que non se pode roubar o que non é noso, non? En este caso a fotografía. Fixeron cartéis para publicitar o Día da Ciencia, co horario, cos nenos que iban a participar, os puseron nas portas do cole, e chegou o Día da Ciencia e fixeron os experimentos en moitas sesiones para os distintos cursos, pero cando acabou o Día da Ciencia nos faltaban as matemáticas. Entonces, houbo a proposta
de facer unha enquisa entre todos os nenos e nenas do cole para averiguar que experimentos lle gustaran máis. Con esa enquisa elaboraron un diagrama de barras con unha ferramenta digital que é moi sinxela, que é o Chargo, que lles gusta moito e xa a estas edades se domina moi ben, e sacaron as súas conclusións pertinentes. E como podedes ver, o proxecto empeza a andar e traballa en aprender a investigar, pero aí van a estar as matemáticas, van a estar naturais, van a estar sociais, e nós vamos a estar aprendendo a traballar o currículum desa maneira. Paro aquí e deixamos a nosa compañera. Simplemente repetir algo que decimos, pero que no caso, creo que hai que repetirlo sempre. Non é un traballo a maiores. Estamos traballando O currículum. de unha forma competencial, realmente estamos tratando as competencias e además están aprendiendo a aprender. Quero ir eu e podedes entrar a través do móvil. Se buscades, necesito colocarme un pouco mellor, se buscades no móvil así ITI Sofía e a data de hoxe que é 8-4-16 máis tarde, entón entramos. Ben, está aquí tamén, eu xa o busquei antes, aparte, se queredes, tedes tamén aí, mira, está desenfocado, que ben. Bueno, non me colle todo, agora sí que me vai coller. Isto é que ten a maquetación das páxinas, que ás veces dá un pouquiño de problema. Un proba en 2 ordenadores, pero ao final pasa o que pasa. Porque o que ten a información é o que ten, non? Que ven de todas partes, que ás veces se nos descoloca, que é o que acaba de pasarnos, pero é posible chegar a unha certa... A ver, aquí está o QR, ITI Sofía 8416, a través precisamente desta materia, investigación, nós chamámoslle ITI, porque os rapaces chamanlle ITI. Ademais, eles chamanse a si mesmos os hititas. Non entremos en ortografía, non? Están moi orgullosos de selo. Bueno, entón vou volos presentar, porque un pouco máis aparecen por aquí. Porque non iba a ser o que ia facer, aí na Himno Sofía, desprego aquí, ben, quen é o alumnado? Xa sei que non se pode facer, pero pouco menos que vos querían gravar un vídeo para saudar cando se enteraron de que íamos falar. Déxame ver como ando de tempo, porque isto é un rollo. Hai cuarto, teño que rematar. Ben, perfecto. Bueno, cal foi o problema? Que nos encontramos con 23 encantadores alumnos de primeiro da ESO que estaban encantados de encontrarse un día a semana e procedían de B, C e D. Co cal, a ningún lles daba eu clase, porque a mala sorte que os da miña titoría estaban en A, que era programación. Entón, xa foi un punto de partida estupendo, non? Xa vos direi como nos organizamos, pero estes son os rapaces, non? Cal é o problema co que nos encontramos? Bueno, pois antes xa de coñecer a estes rapaces, eu coñecín outros. Desde que nos metimos no tema de bibliotecas, desde que nos metemos no tema de... o OSM. Espera. Sí? Sí. Desde que nos metemos no tema de bibliotecas, pois, a mí sempre me obsesionou a cuestión da información. O primeiro que escoitei nas xornadas, nos encontros, me acordo foi o tema de o importante que era que os profesores... Ti sigue. Fóramos que de axudarlles a filtrar toda esa información que reciben e cada vez reciben máis. Entón, reciben información de todas partes, entón preguntámonos, realmente é demasiada? Entón, intentei ver se manexan demasiada información, se saben manexala. Vou ir un pouco rápido, facendo preguntas que despois intentaremos crear un pouco de debate, non? Quen proporciona esa información que les reciben, por que les buscan por onde buscan?
cando, como acceden, que tipo de información, se é unha información adecuada para eles, e despois os profesores, que somos outro mundo diferente, que como podemos xestionar toda esa información, vese ben? Ou aumento un pouco. Toda a información que nos chega, tanto a nós como aos alumnos, como podemos guiálos nese proceso, que é como un puzzle, non? É que nós temos que montar ese puzzle porque eles tampouco saben montar. Eles manexan cousas, pero non saben moi ben como. E como podemos facer para que todo encaixe? Pois hai un punto de encontro, posiblemente ten que haber un punto de encontro que igual non é que sobre información, pero que temos que xestionala, o que dicimos sempre, procesémola. Entón, o que hai que facer é elaborar un plan, un método, un proxecto, un algo que nos permita xestionar todo este material que nos chega e que nos permita organizalo, ordenalo, adecuado ao perfil do noso alumnado. Aproveitemos o seu entorno personal de aprendizaxe, que eles naceron na sociedade da información e das telecomunicacións, e saben cousas que eles non saben que as saben, pero as saben. E despois poñovos un exemplo. E nós temos que chegar a eles. A ver, chegar a eles porque nós estamos aí, a nosa garabata, ou co que sexa, eles, pois, están noutro mundo. Bueno, pois igual temos que mirar, detectar as súas necesidades e intereses, aproveitar o que eles saben e buscar o método. Recordamos o anterior. Entón, información de alumnos, información de profesores, punto de encontro, estou indo rápido porque non me quero enrollar en cada punto. Entón, si hai un método e si hai unha solución. A solución é a de sempre, alfabetizar. Porque, a ver, entendámonos. A biblioteca pode ser un sitio onde poñer orde nun caos derivado do exceso de información. Orde física e orde mental, porque os profesores necesitamos un pouco de orde mental tamén, porque a información cheganos de demasiados sitios. E chega un momento, eu escoitaba hoxe a Barreiro, e realmente os que estabades ali, pois sabedes de que falamos, non? Entón, é moito mellor que as cousas aparezcan como teñen que aparecer, e non así desta maneira. Un método que sexa válido para alumnos, para profesores, para todos. Aquí colguei, se queredes entrar, pero non me vou meter agora, vou entrar nada máis, temos a guía Alfin sobre a que volverei, o seminario no que estamos metidos de formación de profesorado a través do CEFORE, e despois aquí colgamos as experiencias de anos anteriores. Non me vou meter nelas, porque voume centrar no que é o método, chamémoslle o noso método, e diredes vos, e onde está a materia de libre configuración? Claro que está. De momento estamos falando de que temos que organizar toda a información. Bueno, pois mira, o mellor é empezar polo principio. Polo principio do principio. Home, non ir a Altamira, pero no ano 300 antes de Cristo había un tal Cenodoto que na biblioteca de Alexandría o rei faraón Ptolomeo II se encontrou cun problema. Entraban rolos e rolos e rolos de papiro e se acumulaban sin ningún tipo de criterio e non encontraban as cousas. Chamou a Cenodoto, que debía ser un señor bastante listo, e Cenodoto inventou, colocou as letras dunha determinada maneira. Alfa, beta, e seguimos igual. Alfabetizando, alfabetizar, non me sae Ptolomeo, pobrecito, ves? Esta aquí tedes a biblioteca, a Cenodoto, temos a Sociedade da Información, pasa o tempo, ler máis, bueno, tedes aquí, porque se quixerades entrar, tampouco entra, e que bien, está entrando, É unha imaxe do libro de Posteguillo, de La noche en que Frankenstein leyó el Quijote, que empeza precisamente así, co tema de Cenodoto e o seu problema. O seu problema que encontrou rapidamente. Aquí hai que colocar por orde. Unha vez que teña as letras alfa, beta, pois collemos o autor do rolo de papiro, dichoso, e decimos, pois os da alfa van aquí, e os da beta van aquí. Bueno, pois igual nos, no século XXI, igual ven algún Cenodoto, que ainda non apareceu, pero aparecerá, que poña orde, e nos permita crear un método que realmente diga, oye, isto se pode organizar perfectamente. Porque eles só alfabetizaban. Nós temos que alfabetizar
Claro, os que non viste esa imaxe do grego é radical, digamos. Isto é real. É do ano 500 antes de Cristo. Cerámica. Claro, é que eu vou un pouco rápida porque dou por feito. A ver, está nun Museo de Berlín. Recoñecémonos. Vamos, está aí coa súa tablet, claramente, non? Entón, isto de que entre alfa, beta, cenodoto, señor este, diste, bueno, a ver, por onde podemos xogar? Porque isto é un pouco un xogo. Entón, imos ao concepto, alfabetizar e ordenar algo, todo iso, seguindo as letras alfabeto, tamén é ensinar a ler e escribir, xa, pero é que resulta que ler e escribir no século XXI é ler e escribir todo isto. É distintos códigos, en distintos soportes. Entón, alfabetizar é máis complicado, é ordenar, pero xa non son só as letras, é toda a información. E tamén é ler e escribir, pero ler e escribir, interpretar códigos en distintos soportes, porque isto non é novo. Primeiro foron os rolos de papiro. Estes pobres gregos na Biblioteca de Alexandría tiñan que ter un problema tremendo. Resulta que, bueno, aquí veñen os conceptos, xa non entremos neles. Resulta que despois decide que o rolo non está tan ben, entón pasamos ao libro. Bueno, supoño que foi traumático, no momento. Pasar dunha cousa que se enroscaba a un libro, igual o soporte tamén lles creou un certo trauma no momento. E despois, bueno, eu estou abreviando moito, paso pola historia como vedes así, daquela maneira, non? Despois resulta que os monxes medievais adícanse a facer códices, e ben Gutenberg inventa a imprenta, que a que lía Gutenberg coa imprenta, porque ademais os monxes non che estaban moi de acordo con que libros para todos. Bueno, pois estamos vivindo un proceso similar, o sea, entre a información, os distintos soportes, pero viviron antes xa, pasa que isto é un pouco forte. Cenodoto tiño o seu método, e chegou aos nosos días. Entón, en esa especie de esquema e de información, igual temos que xuntarnos todos, alumnos, profesores, comunicarnos, porque o feito de comunicarse é informarnos, formarnos e informarnos. Aquí busquemos o noso propio método, digo, un plan, unha guía, despois imos ao outro punto, e na comunicación nos profesores temos que elaborar ese plan, pero con respecto ao esquema tradicional da comunicación, emisor, receptor, mensaxe e tal, pois, bueno, a cousa complicouse un pouquiño, pero, bueno, nada que non podíamos afrontar, digo eu. Porque para iso temos as bibliotecas, porque son lugares onde comunicarse, informar, formarse, bueno, todo o que queirades aí, xo podedes xogar coa palabra. E aí é onde entro. En esta liña de comunicación e información xorde esta materia que tuvo a idea de poñela por escrito que ven, e isto vai medrar porque estánse dando conta do importante que é. Aí a tedes, despois entraremos nela, achegas de distintos centros, aí lacei o blog de Bibliotecas Escolares de Galicia, non me vou meter, pero, bueno, está aí. E o que fixemos nos este ano, bueno, que estamos facendo máis ben, porque isto todo está en construcción, en proceso, faltaba poñer o señor coas obras, non? Porque ímolo facendo, pero é que se supón que a aprendizaxe é iso, ir construindo, non? Ir construindo pouco a pouco. Da materia LONCE, máis dunha guía que tiñamos no Sofía, da que logo vos falarei, nace esta materia que é ITI Sofía. Pois enlazaríavos co seguinte punto, que é INEIN no Sofía. Pero como eu son así un pouco, necesito velo índice, entón imos por partes. Xa vimos que había un problema, que era a xestión da información, xa vimos que a solución pasa por alfabetizar, nun sentido amplo ou non tan amplo, por poñer orde. Estou xogando un pouco cos conceptos, os puristas igual me din, bueno, non é exactamente así. Bueno, pero enténdese. Para os rapaces, enténdese. Bueno, non lles conto isto. A materia da LONCE, bibliotecas escolares, temos aquí o enlace, bueno, que ademais está o profesor Carracedo, que dixo algo que eu lle repito aos rapaces. Sabedes que os alemáns adican 2 horas os luns pola mañá a organizar o resto da semana nos institutos? E dixen, claro.
E que organizarse é importante. E falo vos eu que non son especialmente organizada, pero entendo que fai falta. Aquí temos a guía da LOMCE. Na introdución acheganse elementos indispensables para todo o que queira achegarse esta cuestión. O concepto en sí mesmo, por se alguén quere crear o seu propio método, porque eu animo a que cada un ten que crear o seu método cos seus alumnos, en función dos seus intereses. A min paréceme. Despois que a metodoloxía por proxectos, evidentemente para o tratamento da materia, eu non traballo por proxectos, cheguei tarde a iso. Bueno, cheguei cedo porque son mestra, pero despois empecé en secundaria e, bueno, xa sabedes o que hai, non? Pero vinculación entre materia e biblioteca, os 5 bloques de contido que se consideran, nunca entendidos como capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, capítulo 4, porque é unha materia que se pode abordar non de forma lineal nin teórica, e os criterios estándares de avaliación e as competencias clave. Ben, aquí, se queredes ampliar a imaxe, fixen unha especie de, non se ve moito, pero é un cadro resumo, que, todo isto, copiar, pegar, e se hai algo que está en PDF, mandademe un correo, que eu mandovolo no formato para modificar, está para iso. É unha cousa que creo que cometemos, ás veces, ese erro, sobrecargarnos de traballo e de información, cando igual nos debíamos repartir un pouquiño máis, porque senón acabamos como acabamos. En este cadro resumo, coloquei os bloques de contidos, que son os 5, estándares de aprendizaxe e as competencias clave. Vale, pois entón, que fixemos na Sofía? Pois do currículo LOMCE, máis da guía que xa tiñamos de antes, que xa vos direi como a fixemos. Todo isto conduce a ITI Sofía. Eles chamanlle ITI. Entón, como eles chaman ITI, que buscando as relacións, se no currículo NEIN o bloque 1, o que aparece na guía LOMCE, é acceso á cultura, nós chamamos inventio, e xa vos direi por qué. Xogando coa imaxe do grego. Nas fontes, bueno, é unha relación entre a nosa guía, que vos vou comentar agora, e os bloques nos que se distribúe, que ven sendo o mesmo. Ven sendo o mesmo non, a nosa faltanlle cousas. En este ano hai que meterllas. Ven sendo o mesmo non, a ver. Traballamos todos os contidos? Pois mira, temos clase os martes de 9:20 a 10:10, 23 alumnos encantados de coñecerse, de saudarse, en primeiro da ESO, todos xuntos, revoltos, facemos como podemos, bueno, en fin, este é o currículum da LOMCE, esta é a guía do Sofía, e comparamos, non? Bueno, pois imos facendo. En canto poida, voulle meter na guía todos aqueles aspectos, vamos, vounas relacionar máis. Porque, claro, cal é o proceso? Imos ao método. Eran 5 ou 6 minutos. Pois chego, sí. Bueno, nos cando hai, creo que foi hai 3 anos, non foi buscando un método ni nada, estábamos co proxecto interdisciplinar, era sobre Sofía Casanova, porque se cumplían os 50 anos de Sofía. E claro, Sofía Casanova foi unha señora que viviu moitísimos anos. E ainda que organizaras, bueno, a verdade é que era demasiada información. E o proxecto Sofía quedou un pouquiño de lado, porque os proxectos teñen vida propia, e naceu outra historia. Os rapaces, eles, bueno, sós non, pero organizamos o modo de acceder á información. Que fixemos? Primeiro buscábamos información sobre a información, porque estábamos empezando. Despois organizamos, seleccionando aquilo que se adaptaba. Despois elaboramos desde a biblioteca cos alumnos, aquí me falta, o noso método Alfing. E para dar forma anterior, comezamos polo principio, pola idea, pola pintura de Duris, pola retórica clásica, que establecía 5 fases do discurso, que eran a inventio, dispositio, alguén me está facendo así, elocutio, memoria e actio. Non sabedes a gracia que lles fai. Falar latín. Que tamén valen os 5 dedos da man. Que outros o que fan é, ás veces chego con unha man, digo, buscar, organizar, producir, guardar e publicar. Cada un o seu método. A cuestión é coller a materia guía LOMCE, materia de libre configuración, mirar os rapaces, aproveitar o que eles saben e de repente dicir, pois podo
podemos facelo así, non? Que conste que a mí non me funciona tan ben agora este método como cos rapaces que o crearon, porque era deles. Agora están en cuarto da ESO, bueno, claro, é o seu método. Este xa queren cambiálo, tin que non lles gusta, que van diseñar outro. E bueno, Cenodoto, claro, porque el puxo o alfabeta, e con todo isto creamos o Alfin 5 Sofía. Aquí poño vos cales foron as fases na elaboración, porque a mí interesan os procesos, pero non me vou parar agora. Primeiro, como naceu, todo isto está explicado nun artigo de Eduga, tedelo aquí. Despois, bueno, como fomos facendo e como fomos facendo, vamos, non me vou parar aquí. Vale, o proceso. Ben, nace así a guía Alfin e do INEIN, LONCE, Máis e Sofía, nos 3 grupos nace a guía Alfin. E que é a guía Alfin, dichosa? Bueno, pois vou empezar a pasar por aí. Está un pouco caducada xa, porque... Queres que lle pase? Sí, pasa. No, é que non me acordei. No, pero eso, bueno, mira, que se queden... Creo que tedes aí colgado o tríptico Alfin, e se non o fixen mal, pode descargarse, modificarse, está en Word. Está en Word, está en PDF, co cal... Si vos sirve de algo, pois aí o tedes. Que é esta guía Alfin? Bueno, é un móvil. É un móvil porque isto foi hai 3 anos, costou nos traballo, mirábanos raro, pero bueno, é un móvil no que están os pasos previos e as 5 fases, así en plan... Daquela era moderno, pero bueno, agora xa cambiaron as cousas, non? E despois o móvil que se abre, ten aquí a páxina que estades vendo, e ao abrilo de todo, imos abaixo, e ten os distintos aspectos. Mira, bueno, faltanlle cousas. Outro día dixeron de primeiro da ESO, eses son os da miña titoría, porque eu fago trampa. Aproveito a hora de titoría para... Os voluntarios que queren, voluntariamente, e van querendo, digo vos que van querendo porque veredes despois cos que fan, dime, si profe, prazos previos, vas explicando todo isto, busca en Google, animais de Google, dispositio, vai ben, que organizar información, redactar e producir, por certo, xa me dixen hoxe, teño que poñelles aí a pé de páxina, como hai que meter as ilustracións, porque temos os dereitos de autor, temos todo, pero o de que non pesen e tal, e que traballar por estilos, digitalizar documentos, claro, dígolle sempre, a ver, buscastes información, organizastes, agora eles máis entregar, como me entregades? Un traballo escrito ou outra cousa? Porque os vosos pais eran a man ou a máquina, vos é a man, a ordenador, digitalizado, explícaslle presentacións, un póster, un blog, unha web, profe, falta o vídeo, é que estamos en vídeo xa. Estamos con Touchcast, pouco, pero eles metéronse con iMovie, os de primeiro da ESO, é que hai algún bicho por aí raro, non? Que de vez en cando che dá unha alegría. Bueno, como vou indo moi rápido, ao que lle interese está aquí todo organizado a dispositio, como imos facendo en cada aspecto, que hai que facer, que era... Isto está pensado para os rapaces, non? E aquí é onde vou intentar engadir o que corpo do traballo, aquí abaixo, como se fai un traballo escrito, como se fai unha web. Isto teño que actualizalo, pero realmente non me deu moito tempo a máis. Bueno, imos atrás. Como vou? Vou ben. Remato. Ben, xa coñecedes aquí tedes a guía, que é o resultado, aquí tedes o noso alumnado, tan particular, importancia da engranaxe entre profes e alumnos, o número de alumnos, importancia de que unha materia optativa debería ser atractiva, a ver, temos que ser, porque isto compite con programación, práctica musical, entón temos que facernos ver, a utilidade, o que é o traballo individual, o ideal que sería o traballo por proxectos, despois a necesidade da interdisciplinariedade, menos mal que nos axudan as profes de lingua española e lingua galega, algunhas, que se apuntan, e como é un contido compartido, elas, bueno, estas fotos son malísimas, pero así non hai que piselalos. Estas xa as quitarei de aquí. E por último, é o importante que é a materia. A Ana entra.
a materia. Bueno, tarefas a realizar. Comentoume unha compañeira, cal é a túa programación? Eu verás, eu o que tiña era isto, tiña a guía 11 e non tiña máis. O que tiña eran os alumnos e ver como eran, e como íamos facendo, e que podía facer. Isto foi o que fomos facendo. Agora sí que sei o que teño que facer o ano que ven, pero este ano foi o que fomos facendo. Na primeira, na segunda, na terceira avaliación, estamos xa co proxecto, pequenos proxectos, doulles opcións, aí tedes o que fun colocando, intentando que a través do noso método, pois, que foran facendo. Por certo, que eles foron os que se implicaron nun tríptico de formación de usuarios e nunha página web. E dicides vos, como que peza esta muller por páxinas web? É que o que lles gusta a eles é ter unha páxina web. E como é tan fácil de facer, que un rapaz poida meter, como eu meto iti Sofía 8.4.16, que poida meter e despois ir engadindo a información, permítelle organizarse dunha maneira brutal. É verdade que de momento abren a páxina e uns xa teñen todo colocadísimo, maravilloso, e o teñen perfecto. Outros fan o que poden, pero niso estamos. Que construimos a casa polo tellado? Sí, pero que hai que motivalos. Entón, eles están moi chulitos de primeiro da ESO ter a súa páxina web, e ter o seu blog, e ter o Padlet, e ter todas estas cousas. E despois, pois van facendo máis cousas. Conclusión, e aquí quero crear un pouquiño de debate. Si podo. Explicaos que están un poquinho... Sí, porque despois de comer... A ver, conéctame que a conclusión estaba ben, ademais... Bueno, a conclusión vou volver a contar. A conclusión, que se me quedou enganchado, ¿no? Vas a entrar, sí. Despois de dicir o da información e todo isto, non me digas que... Sí. Despois de dicir da información, que si había demasiada, que como facíamos, que... Toda a cuestión, pois a conclusión non quere entrar. Bueno, pois estupendo, non entres. Sí, a ver, podemos asegurar que eu quería poñer a Sean Connery, a Guillermo de Baskerville e a Jorge de Burgos, un bibliotecario como Dios manda. Recordádelo, non? Ele a información e as novidades, pois tiñan os seus problemas. Que temos? Bueno, pois ese é o cartel que hai, do nome da Rosa, si respetamos os dereitos de autor. Entón, non vou entrar agora para que lle visades os caretos a un e a outro. É un posible xogo, eu, de feito, se empezara agora co método, igual non empezaba co Cenodoto e estas cousas, nin co Invente o Disposito, igual empezaba xogando co nome da Rosa, ou ata onde poidera, un frade que investiga, estas cousas. E, bueno, despois esa frase de Humberto é coa perturbadora, porque no 1991 non podo encontrar onde, porque eu apunteina dun comentario de texto que fixen a miña irmá. Perdón, dime. Non digo que eu fago, apunto cousas e despois ali se me vai. A frase é correcta, seguro, porque ademais alguén a criticou. Pero non sei, eu sei que era da facultade en empresas, ela tiña un comentario de texto e a mí esa frase chamou a atención no ano 91. A sabedoría consiste ás veces en saber rexeitar información. Cuidado. Como entendemos isto? Como entendemos isto? Rexeitar información é non aceptar as novas tecnoloxías nin as innovacións, o sea, ser Jorge de Burgos ou somos Guillermo de Baskerville. E tiramos para adiante como podemos, porque o pobre Guillermo, cando acaba, non soluciona o problema, pero ele intenta. Tedes aquí ao final a conclusión, xa xogando un pouco máis con isto, que somos, apocalípticos ou integrados? Xogando un pouco con Humberto Eco, porque creo que hai que homenaxear ao mestre que... Que nos deixou? Sí, e aparte fixo moito polo mundo da información. E nada máis, aquí tedes a conclusión e se queredes entrar, todo está por aí. Ben, todas elas respetaron moitísimo os tempos que eu lle puxen e puxémolos pensando na vosa participación, así que, por favor, sacudímonos un pouquiño e empezamos a debater, sí? Sí. Que? Por favor, gracias, moitas gracias. Hola, boas tardes. Bueno, parabéns ás tres. Olga, como veciña de zona, pois xa nos formou unha referencia para aquela zona de Volantín sobre a maneira de traballar e o de Illes Casanova, particularmente non o coñecía, interesante porque
que tamén un CPI son de secundaria e de lingua, entón será un referente a partir de agora. Con todo isto, a dúbida que quero presentarvos é que agora mesmo coa Lei de Protección de Datos recén aterrada aos centros, como imos xestionar iso? Por exemplo, cousas básicas, eu levo traballando con blogs desde que comecei na docencia, pero sempre blog ou WordPress ou varias outras. Hai un mes, escasamente, houve unha xornada no noso centro para falarnos da rede Agueiro, esta rede social de impulsar a xunta, tal. Non podemos, se lle facemos caso a toda a protección de datos, nin obrigar aos rapaces a crear un correo de Gmail, que é o máis operativo e co que todos traballamos. Entón, que vai pasar con todo isto? Como podemos gestionalo? Como hai representantes tamén de administración desde arriba e pois toparedes con este problema, pois todo o que temos nos blogs atrás que asinan os rapaces, imaxes dos rapaces que sí que nos dan o consentimento, pero no meu caso lo asinan eles, que como imos resolver isto? Ou intentar resolver? Ademais de que eu son o queixo do sándwich, me parece estupendo, poden contestar calquera delas, pero me gustaríame que calquera de vos tamén pudera contestar, dar a súa opinión, ou mellor tendes vos algo que a mellor resposta entre vos. Se queredes eu dou a miña opinión. Pois mira, como facemos coa lei esta nova? Pois como poidamos. A ver, xa encontraremos algún sistema. O que non podemos é Paralizarnos. ser Jorge de Burgos. Que porque non se alguén non coñeza algo por un problema, porque que non deixar que a información continúe evolucionando. Que teremos que ter máis cuidado? Igual sí. Temos que, supoño que de asesoría nos axudarán unha vez máis, nos darán uns criterios moi claros, porque todos sabemos que cada dirección pois interpreta a norma dunha maneira. Entón, se todos estamos a unha, seguramente que podemos, porque isto, xa vos digo, isto tivo que pasar antes. Supoño que os monxes medievais creo que montaron unha pelotera de cuidado cando veo imprenta, A ver, era o saber da humanidade que se lles ía das mans. Chicas. Sí, a ver, eu creo que na onda do que está dicindo ela, estamos nun momento, porque non é esta solamente a pregunta, hai tantas preguntas, o problema é que nos están cambiando as preguntas e que constantemente, todos os días nos levantamos con preguntas novas e non hai respostas. Bueno, pois nada, os allegados a este punto, verdad? Tiramos pa diante, sacamos factor común, nunca choveu que non escampara, eu xa hai anos que non lles creo as contas de Gmail aos rapaces, les sugiero a las familias que tal vez nuestro trabajo sería mejor si sus papás les crean la cuenta. E ainda me falta o primeiro que non lla cree. Xa está, o sea, son os pais os que lles crean as contas, que me facilitan a mí, mire usted que bien, e les doy las gracias. E iremos fabricando as respostas ao ritmo que camiñamos. A min incluso me parece ben, porque, claro, en mundos estáticos estamos máis cómodos, pero estes mundos cambiantes son como moi suxerentes, non? Bueno, a min me rejuvenece, me parece bien. Nada, eu pouco máis teño que decir. Creo que a estas alturas estamos acostumbrados a que na mitad da partida nos cambien as reglas de xogo e nos fomos adaptando e seguiremoslo facendo. Unha delas era invitar aos jefazos a estar aquí en vez de vir a facer a presentación e marcharse, non que estén aquí. A niveles prácticos e todo tipo de próximo que fago é en vez de contas personais, unha conta de aula, 1, 2, 3, 4, 5, un número para cada alumno e con ellos. No noso instituto o que se fixo foi comprar un dominio de Gmail co nome do instituto, coa idea de que como iso é un dominio propio, poder utilizar tamén para facer correos para o alumnado. Un dominio, sí, isrifufan.com, que é un dominio que é do instituto. Entón, igual que temos nós, os profes que crearon unas contas, a biblioteca crearon unha conta, etc. Tamén permite que o alumnado poda hacer contas dentro dese dominio, o cal está, digamos, nun entorno, nunha conta
aula virtual, ainda non tendo correos os nenos, podes abrir foros e a través deso podemos tamén mandar tarefas e demais. É que a miña dúbida non era tanto solo coa xestión do correo, que pode solucionarse mandando, pero, por exemplo, artigos que son da súa autoría, pero son menores de idade, pero os artigos asínanos eles. Entón, aí que pasa? Os artigos do blog non os asino eu como profesora, asínanos eles, son de secundaria. Entón, Pois terás que asinalos ao mellor con clave, que eu non sei como se pode facer, pero non podemos paralizar. non, eu Claro, digo eu. Non é a miña opinión, é a deles. Claro, sí, pois terán que poñer claves ou algo. Temos que... Xa, pero eso... Hai que burlar a prohibición. Iso non é historia de lei. Isto é lei. Sí, pero sí, non hai problema. Iso controla a información dos nenos, nin o pai sabe, nin o pai non quere que o seu fillo faga iso, é unha tarefa do fillo, non nos estamos manipulando, non, sí que crea problemas. Non é unha, son máis problemas, as fotos, crear problemas en moitos centros, o sea, isto non creo que o diga eu. Sí. Fiona, boas tardes. Teño que dicir, non estou moi posta, verdad, deste asunto, pero teño que dicir que tamén hai unha cousa que se chama rebeldía, non? Claro, é que se están facendo as leis para que busquemos subterfuxios de como colarnos por elas, pues me parece un pouco... É dicir, se a mí me din que isto non se pode facer por isto, é dicir, cando se está fomentando que se fagan este tipo de cousas, pues señores, o inspector, que me chame a atención, que me diga, e ao mellor se me ten que chamar a inspección a 500 que estamos aquí, pues ao mellor acaban dicindo, bueno, pues efectivamente isto non debía ser así. Claro, que se está ben de buscar subterfuxios a leis que están impoñendo, que non teñen razón de ser, e que o único que foi que fan é poñer paus nas rodas. Nesse sentido tamén, un pouco de hacer con isto, hai que desvalorar. Sí, tres cosas informadas, pero eu vi esa información sobre esa nova lei na prensa, para empezar. Está a punto de sair. Está a punto de sair. Que son o xamón, o queixo de Barra dos Agües. Pero a información que coñecemos a través da prensa hai que poñela moito en entredito, porque todos sabemos como informa a prensa. Entonces, mellor agardaremos a que saia realmente e a partir de aí, pois ben informados poderemos criticar e mesmo rebelarnos, por que non? Todos los niños tienen la ilusión por la revistita para llevar para casa. El recuerdo, los blogs. O soporte cambió, se actualizó, pero exactamente É o medo descoñecido, é o medo ao novo soporte. É que algo que non se coñece pode rexeitarse por un sector da sociedade. A nosa función é quitarlles o medo, e ver que hai que saber utilizalo. A ver, é como o tema do móvil. O móvil é unha gran ferramenta se a saben usar. As pernas dos rapaces son unha gran ferramenta se a saben usar. E se dan patadas non lle cortamos as pernas. Non. Se non saben usar o móvil, haberá que tomar medidas. Pero nunca cortamos pernas. E o móvil igual hai que empezar a usar. Cos permisos dos pais, os nenos que o teñan. Bueno, xa artellaremos a maneira. Intentar solucionar. Porque problemas xa non os van crear. Pasou antes. Cando reviste a primeira autorización do uso da imaxe nos centros, cantas persoas firmaron? Porque parecía que íbamos a publicar pornografía todos. Sí, Os pais ali non firmaba ninguén. E cada ano se ia reducindo esa lista de rapaces que non tiñan autorización porque se foron tamén a las grandes. Eu, como mediadora, creo que non son moi boa porque teño moita tendencia a intervir. Pero eu non digo
Vamos a ver, creo que hai na sociedade moito medo que ademais, vamos a ver, razonablemente fomentado a intervención dos rapaces en redes sociais, está claro, se están dando moitas charlas por parte da Garda Civil e tal, está claro que, como ben decides, teñen que aprender a usar. Os pais, eu tamén, pero sempre temos un... Eu nací en época analóxica. Entón, ese medo de como os nosos fillos, se están expostos, se teñen, se están indefensos ante a nube, a rede e tal, pero creo que se pode ser a reticencia que tenemos pais que hai que ir superando día a día coa realidade, porque a realidade non é tan apocalíptica. Aí, claro que digo, de todas partes, o cruzar a rúa tamén teñen perigo. E ese é o problema que estamos tendo agora, que os rapaces van no autobús de aquí a esquina, e non saben andar sós pola rúa. Non, teñen que aprender a andar pola rúa e teñen que aprender a andar pola rede. Digo, xa me decir nada. E isto, a ver, eu quero volver a agua donde realmente ten que estar, e isto que estamos falando, isto enseñámoslo. É dicir, isto forma parte do currículum desta materia. Enseñarlle a un neno, porque claro, cando un neno se enfrenta con unha pantalla, que é o que fai todo o mundo, un niño, su padre, su tío e el padrino, é dicir, cada vez que se enfrenta con unha pantalla, aí de pronto está todo un mundo de posibilidades. Somos nós, desde a escola, que les pautamos ese coñecemento para enseñarlles como enfrentarse a eso, como manexar eso sin que eso te manexe a ti. Ahora mismo hai, para min, un contido importantísimo nesto que o manexo da identidade digital. Isto é imprescindible. Vale, nós, ao mellor, bueno, igual temos a opción de fomentar que se creen escolas de pais para enseñarlle tamén aos pais tal, vale, pero aparte deso, o que si nos pagan é por ensinarlle aos rapaces. Entonces, isto sí que hai que incluílo, e me da igual si é en Alfin ou en lo que sea, vale? O profesor ou a profesora de naturais, de educación física, de música, de lo que sea, ten que meter este contido. Por que? Porque despois, se conseguimos asentar ben isto nos rapaces, que un rapaz se enfrente a un sitio web e que lle mire a autoría e que mire, que mire, que valore se hai publicidade, se os espacios, se os enlaces están rotos. Un rapaz que vai dixerindo isto, pois como hicieron con la ecología, que le reñían a sus padres por echar no sé qué donde no debían. Recordades? Cando os rapaces se puxeron totalmente insoportables con non tienes isto aquí, non tienes isto allá. Bueno, pois se conseguimos enseñarlles ben o manexo de todo isto, eles tamén levarán estes contidos á súa casa. Quer dicir, a nós, éntranos dentro do que temos que facer, tanto se queremos como se non. Podemos non facelo, vamos cobrar todos igual a final de mes, pero se o facemos mellor para nós, claro. Só dicir que iso é o currículo, está aí. Só temos que ensinar. É o currículo tal tal. Hai rúbricas por aí e a veces tamén é bo facilitar aos rapaces unhos ítems para que eles sepan decir, pues sí, aprendín isto, aprendides algo relacionado coas novas tecnoloxías, con plasmar de xeito textual o que aprendeches, a relacionarte cos demais. A veces nas nosas edades hai que facilitarlo, non sei.
que vos dicía antes, temos que intentar meternos no seu mundo. A ver, nós estamos metidos nunha historia que Leonor coñece de book trailers, e iso saiu porque a mí me mandou un sobrinho algo feito con Flipagram. Xenlle, tate, pero isto ten posibilidades, se isto sabe manexar, déixame ver que estás facendo. Agora estamos co tema dos videoxogos, porque tamén, tanto que xogan cos xogos, a ver, a que estás xogando, neno? Que espera que o vou traer ao meu terreo. Va xogar o mesmo, pero aprender a buscar información. Bueno, isto vai me levar moito tempo, o de meter a información, pero é o próximo que deixar os gregos empezar o videoxogo para buscar información. Sí. No, pero para que busquen información. De gregos, buscando información. Bueno, estupendo, xa sería. No noso centro somos as titoras respectivas, o cal facilita que logo prolongues a tarea nas outras materias. No meu centro, a de cuarto, eu neste momento son tutora de quinto, a de cuarto douna eu tamén. Porque, bueno, a veres, sí o sí. Claro, eu aspiro a que a de outra persona, pero claro, é que tradicionalmente, eu xa vos dixo antes, tradicionalmente no meu centro, desde o ano 90 e non sei que, 93, creo, 94, tiñamos esta programación de educación documental que xa impartía eu. Entonces, pues lo típico, non sei, pues xa debete tú, que tens que comer a la respira. Bueno, a idea é que poida facer algo, pero douno eu, e o meu caso é distinto do de Isa, porque ela en esta, o sea, no seu centro dan as titoras, co cual poden continuar con ese traballo en outras horas que non son tal. No meu centro non. O sea, es el martes de 11:10 a 11 non sei cuánto, e entonces entro eu, collo os rapaces, levo os tal, non sei cuánto, su portfolio e non sei que. Bueno, sí. A ver, é o que hai. E ademais, por que? Porque forma parte do tema escolar. Nós tamén somos, en realidad, para formar nosotros nos asumitas, que son os moi funcionarios. Si, todo moito. É unha calidad rico ainda. A libertad de verdade. Eu propoñeríamos realmente que o pensedes ben, que o faledes ben nos equipos para o curso próximo. Si queredes que a materia apareza como materia avaliable e tal, hai que mandarlle, hai que coller esta programación, mandarlle ao inspector. Si non dice nada, pues alante con los faroles. No noso caso, nada, estuvo encantado de recibir a programación e punto. A idea está a programación feita, e o que decía ela, colledea, propoñede os claustros, levadeo adiante e experimentade, porque é que é necesario facelo.